con esta xornada. Está con nos ahora Alicia Nimo. Alicia Nimo é profesora do Colexio de Outes, plurilingüe de Outes, e é coordinadora da Biblioteca Escolar. Xa antes estuvo noutro centro tamén de coordinadora da Biblioteca Escolar. É docente en grupos de traballo, seminarios, PFBPs, etc., xornadas e encontros de bibliotecas escolares en diversas temáticas. Traballo por proxectos, alfabetización informacional, bibliotecas creativas, alfabetizacións múltiples, etc. Ten feito varias publicacións na revista galega Eduga sobre traballos por proxectos, bibliotecas creativas, espacios creativos, etc., e en algunha revista tamén de carácter nacional. O que nos vai ora presentar é Oute Sostible Cidadáns do presente para o futuro. O centro de Alicia é un LIA 3 deste ano, vale? Entón, vamos ver que estivo facendo. Veña, María. Hola, Alicia. Veña. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Estamos aquí pos comida, tengo el reto de la siesta. Pola mañá foi estupendamente, o sea que espero que agora pola tarde podamos loitar tamén contra a somnolencia. Bueno, do que veño a falar hoxe é representación de un cole de 242 alumnos e alumnas con 25 profes e teño a responsabilidade de falar un pouco en nome de todos eles e elas. O noso proxecto chamábase Oute Sostible, Cidadás do presente para o futuro, porque moitas veces falamos como del futuro sempre, pero os nenos e nenas están no hoxe. E no hoxe, como vamos a ver, se poden facer moitísimas cousas e, ademais, no hoxe teñen que vivir. Recollemos na portada desta presentación unha frase que nos gustou moito dunhas pancartas do proxecto do Prestige, que o futuro non é o que vai pasar, senón o que imos facer. E a mí me gusta moito esta frase, tamén me parece que ten aí unha parte de exceso de responsabilidade, porque é certo que non podemos controlar absolutamente todo o que pasa, pero sí que creo que temos a responsabilidade de facer un mundo mellor ou polo menos a responsabilidade de intentar ser o máis felices co que nos toque vivir, non? Este proxecto nace no contexto de un centro no que aquí hai como unha historia tamén persoal de varias compañeiras que levábamos un tempo formándonos, traballando xuntas en grupos de traballo, indo a viaxes pedagóxicas e sempre que salíamos de cualquier historia era como que guai, sí, pero había que xuntarse, que guai, sí, pero había que xuntarse. E entonces de ese xuntarse, pois un día algunhas nos fomos a media hora de camino, outras cambiaron unha xornada única por unha partida, pero fixemos realidade ese soño de xuntarnos. Hoxe en día podemos volver a gozar da jornada única, o sea, que nin tan mal. E entonces, cando chegamos ali, ainda que vedes aí Biblioteca Creativa 2020-2021, porque estamos outra vez en Outes facendo un pouco o camiño, cando chegamos ali non estaba no programa de Bibliotecas Creativas, si formaba parte do PLAME, pero non estaba. Entón, a biblioteca, o que era a biblioteca, era unha sala que non permitía moito máis que o que era a propia sala de lectura, pero si o cole moi grande e había un espacio en concreto que en algún momento fora aula de psicomotricidade, pero agora mesmo nese momento nen sequera se estaba utilizando como tal. Entón, propuxemos, e a verdade que recibimos o apoio no cole, de crear ese espacio creativo fedelleiro, a pesar de que non estábamos nese programa. Entón, en ese ano de 19-20 creamos ese espacio, ou 18-19, no ano 2020-2021 entramos no programa de Bibliotecas Creativas en plena pandemia, en pleno illamento por aulas, entón puxemos a andar ese kit escarnaótico, e tamén en ese ano, post-pandemia, puxemos en marcha o proxecto Mensana Incorporesano, que tiña como finalidade principal axudarlle aos nenos e nenas a entender esa situación tremebunda na que estábamos metidos todos e todas, e na que entendíamos que había algúns nenos e nenas que ao mellor tiñan a oportunidade de dixerila na casa de algunha maneira, pero había outros que, ao mellor incluso coa mellor das vontades de querer illar os nenos desa situación, pois ao mellor estaban vivindo igualmente unha situación que nos quedaba grande a todos e a todas. Entón, xa nese proxecto tamén houve, dende o principio, unha vocación de aprendizaxe e servicio en canto a que traballábamos tamén co ánimo de fomentar a concienciación na mellora dos hábitos saudables en moitos aspectos, non? Por outra parte, outra das bases fundamentais do noso proxecto é
este principio pedagóxico agora da LOMLOE, que antes era metodolóxico de la LOMCE, que fala de que a metodoloxía didáctica será fundamentalmente comunicativa, inclusiva, activa e participativa e dirixida ao logro dos obxectivos e das competencias claves. E di tamén que neste sentido prestarase atención ao desenvolvemento de metodoloxías que permitan integrar os elementos do currículo mediante, e poño negrita aí, o desenvolvemento de tarefas e actividades relacionadas coa resolución de problemas en contextos da vida real. E para nós, no noso centro, hoxe en día, iso casi é unha seña de identidade, non? Estamos como tan metidos en facer das oportunidades que nos dá a vida as situacións de aprendizaxe que incluso estamos agora en shake de cerebros, de replantexarnos incluso cousas que tiñamos como moi instaladas e seguir traballando nesta maneira que nos parece que é a maneira. Entón, desde ese punto de vista, estamos nun centro que conta con Consello de Infancia, que é un órgano de participación de todo o alumnado, do que forman parte un representante e unha representante de cada clase, e do que o funcionamento habitual é que se o tema parte do centro é que se mande unha convocatoria de Consello Escolar de Infancia a todas as aulas, de tal xeito que en todas as aulas hai unha asamblea de aula na que se debate a proposta que cada aula vai levar a ese Consello, sendo os nenos e nenas que están no Consello representantes reais desa proposta de aula. E incluso recolle a veces propostas que nacen dos nenos e nenas, de tal maneira que sempre hai ese apartado de rogos e preguntas para que eles teñan cabida e elas para tamén comentar aspectos que lle poidan preocupar, non? De algunhas das cousas que se abordaron nese Consello de Infancia, por exemplo, foi o destino dunha partida orzamentaria de 400 euros que dentro do centro se destinou a que os nenos e nenas do Consello de Infancia decidiran en que a querían gastar, poñendo por diante unha necesidade que había, que era de mellorar as posibilidades de xogo que tiña o patio. E despois de ir ás aulas, as dúas opcións máis predominantes eran destinaros a un ONG ou comprar materiais para o patio. Como non podemos dar cartos directamente a un ONG, o que saúde de aí é que o invertíamos en materiais para o patio e que facíamos unha carreira solidaria para ter igual a oportunidade de colaborar con un ONG. Entonces, ya está, ¿no? Lo perdimos aquí. Ya está. Ya está antes, así. Bueno, entonces nada, que se destinaron a materiais do patio. Outra cousa que nos parece importante, aínda que nos facemos moita reflexión pedagóxica e, por exemplo, con respecto ao patio, tiñamos ideas xa de algunhas propostas e materiais que podía haber, é deixarlle un pouco a eles que decidan e non dista moito a listaxe de materiais e posibilidades do patio que eles e eles propoñen do que nós, con nuestro trabajo metodológico pedagógico, ou que as nosas ideas propoñíamos, que para nós é maravilloso poder poñer iso en marcha e que os nenos e as nenas entendan que é froito do seu traballo e da súa reflexión. Outra cousa coa que estamos traballando bastante últimamente é co deseño de espacios de aprendizaxe. Estamos cambiando moitas zonas e renovando moitas zonas do centro, e no que podemos tamén os facemos moi partícipes a eles deses cambios. O que vedes aí arriba é unha proposta al máis puro estilo decoradores de interiores de sexto para a nova biblioteca Lía, que estamos a punto de inaugurar agora en breve. E entonces os nenos e nenas de sexto fixeron unha secuencia contextualizada matemática na que mediron todo o espacio da biblioteca, levaron a escala e fixeron as súas propostas. E hai moitas que coinciden con moito do que puxemos e do que hai, e ademais se recolleron todos os desexos dos nenos e nenas nunha tarefa máis sinxela que era na que se recollían os desexos para a nova biblioteca de todos os nenos e nenas do cole, pero concretamente isto fixo este traballo máis intenso. E estamos agora inmersos en un proceso de deseño do patio, de cambio do patio. No patio xa fixemos moitas cosas, pero agora queremos facer como un deseño integral, e con a axuda do pai dunha nena da escola estamos aí en un proceso de deseño tendo en conta a orientación del sol, vertentes de agua, todos os aspectos que debemos ter en conta para que sexa o máis fructífero posible o que queremos facer. O que vedes na última foto é unha das carreiras solidarias. Este ano tamén se deixou en mans do Consello de Infancia decidir a que ONG se iban a destinar os cartos, e despois de debates varios, a ONG coa que vamos a colaborar é Arca de Noia, protectora de animais, Arca de Noia.
E o que vedes aí de terceiro é unha selección dos libros que se van a mercar coa partida correspondente ao premio deste proxecto de bibliotecas escolares, que si quero puntualizar que non é que os deixemos a eles escoller así libremente, senón que hai, ou sí, pero sí co asesoramento igual dentro da biblioteca e a través dos seus profesores e profesoras de que un texto, o sea, que cales son as propiedades dun texto expositivo, cales son as propiedades dun libro de consulta de calidade, que tipo de imaxes debe ter, que tipo de texto, e poñendo foco en dous aspectos, principalmente que é a coeducación nos autores e autoras, que haxa autoras detrás dos libros que seleccionamos, e tamén o idioma. Esas gráficas que vedes abaixo, o estudio estadístico dos nenos e nenas de sexto de esa selección de todo o centro, son en total 118 libros os que se escollen, e en cada aula o que se fixo foi repartir os cartos entre todas as aulas e cada aula xogou con esa partida. E os de sexto recolleron en tablas a selección de todas as aulas. O que vos decía é que iso de abaixo é o estudio estadístico, o que vedes á esquerda é o equilibrio entre autores e autoras dos libros que seleccionamos, que é aínda menos mal, a verdade que é bastante máis positivo do que pensábamos, pero da dereita é a gráfica dos libros en galego e castelán. De 118 conseguimos que das temáticas que nos gustan haxa 17 libros en galego. Entón, bueno, o seguinte nesta dinámica de aprendizaxe e servicios era facer unha reclamación e pedirlle, por favor, aos editoriais que nos nutran en nuestro idioma. Outro das vertentes de contexto que fixo que puxéramos en marcha este proxecto foi que tivemos, bueno, aparte de que había unha, non sei se chamalo bombardeo, porque parece un pouco despectivo, pero empezamos a escoitar falar moitísimo da Xenda 2030, dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, viñan moitos materiais que chegaban ao centro, desde bibliotecas tamén empezaron a animarnos a que puxéramos eses obxectivos nas publicacións que facíamos, bueno, na televisión en moitas partes, non? Entonces, en ese contexto, recibimos a Paula Guimeráns para facer un obradoiro cos nenos e nenas de voluntariado do programa de Bibliotecas Escolares Solidarias. E a proposta de Paola era un traballo de prototipado vinculado aos ODS, no que tiñan que pensar un pouco que problemáticas querían atallar e facer un pequeno prototipo. Era un obradoiro curtiño e estuveron traballando con ela sobre eso, pero tivemos a oportunidade de falar con Paola e nos convenceu moito a dinámica, nos convenceu moito o plantexamento e sumado ao aprendizaje e servicio, sumado a que queríamos que o alumnado empezara a dominar que liñas dos obxectivos de desenvolvemento sostible, de que de liñas se falaban, pois motivou toda a posta en marcha. O obradoiro de Paola nos gustou tanto que en xullo, previo comida de centro, fixemos un obradoiro de profesorado con Paola. En ese obradoiro seguimos falando, porque no noso centro xa falábamos de multialfabetización, sí que comezamos a falar de prototipado. Mira, tenemos aquí a outros en pleno, e non tienen que estar. Muchas gracias, compañeras. Falábamos de prototipado, falamos da vinculación cos ODS, da importancia de vincular os ODS e de empatizar con todas esas temáticas que están incluídas nos ODS. Fixemos o obradoiro programando placas de microbit e de makey a partir cos programas de Scratch e de MakeCode, e sobre todo empezamos a falar de un concepto que a nos sí que nos convenceu moito tamén, que é o de presumidores, non? Versus, o sea, en fronte dese consumo voraz que hai, empezar a recoller ese faino ti mesmo, pero levado ao campo de empatizar realmente coas necesidades e de dar solución aos problemas que temos, pero refacendo, non consumindo. Entón, con todo ese contexto, puxemos en marcha o proxecto Oute Sostible, Cidadáns do Presente para o Futuro, que o que pretendía era traballar pola mellora da nosa contorna, tanto a nivel social como natural, pero cos ODS como eixo de análise, que nos parecía un eixo de análise moi completo. Os ODS, como sabedes, son os obxectivos incluídos na Xenda 2030 da ONU. Son uns obxectivos que chaman Acción Universal, que están lanzados para que todas as institucións, concellos, gobernos, etc., e persoas, cidadás, nos afiliemos a accións relacionadas con estas liñas de traballo. E a verdade é que como eixe de análisis é un eixo moi completo, porque abarca prácticamente todo o espectro, desde a desigualdade, pasando por a coeducación, pasando por todo o que ten que ver coa pegada no ecosistema, coa que as nosas accións significan para a contorna próxima e non tan próxima.
E entonces o que fixemos foi organizar un pouco eses ODS en 4 liñas de traballo das que se fixeron cargo cada ciclo. De tal maneira que, isto organizámoslo un pouco como puidemos, porque realmente habería seguramente outras moitas organizacións posibles, pero nós o que fixemos foi, co obxectivo 5 de CIDEZA 6, sí que adxudicamos obxectivos porque a nosa intención era que comezaran a ler sobre esos obxectivos, que se fixeran cargo de que temáticas abordan e de que tipo de problemáticas son as que temos que atallar no marco desas temáticas, non? Entón, dentro de eso, para a educación infantil, co obxectivo 5, igualdade de xénero, reducción das desigualdades e para a xusticia e institucións sólidas, a educación infantil abordou unha liña sobre igualdade a nivel de ciclo, que comezaron dunha maneira, en todos os ciclos comezamos dunha maneira máis xenérica, e despois cada clase diversificou e se quedou como con unha parte dese traballo. Neste caso, educación infantil, dividiron o traballo en igualdade no ámbito doméstico, igualdade no deporte, igualdade no traballo e igualdade en outes, que materializaron un pouco observando, pois, sobre todo, como están sinaladas rúas, nomes de edificios, etc. No primeiro ciclo, con eses obxectivos que vedes aí, o 1, o 2, o 8 e especialmente o 12 foi o que máis enganchou, a temática co que máis enganchamos, que que máis fomos capaces de empatizar no primeiro ciclo, abordamos unha liña sobre consumo. E as 4 clases que estábamos dentro deste ciclo, despois diversificamos hacia especializarnos no análise do consumo de plástico, de papel, de electricidade e o consumo de cercanía. O segundo ciclo traballou sobre os obxectivos 6, 14 e 15, e a liña de traballo estaba sobre todo vinculada co medio ambiente, a calidade de agua, aínda que certo, ecosistemas, fondo submarino, calidade das aguas, aínda que certo que despois vimos como ao final nos estábamos retroalimentando unhas liñas ás outras, porque cando estudias, por exemplo, que axentes fan que o fondo submarino non este suficientemente limpo, te encontras con que o consumo de plástico está moi vinculado con esta problemática, non? Pois eso, que teñamos aí o segundo ciclo con medio ambiente e calidad de agua e o terceiro ciclo con industria, sobre todo co que é a contaminación industrial e a posta en marcha de enerxías renovables. Todos os que vedes polo lateral son obxectivos que entendíamos que eran transversais. Saúde e benestar estaba super abordado no proxecto do ano anterior, co cal quedou aí como transversal. Acción polo clima, entendemos que calquera das postas en marcha que fixemos está tendo pegada sobre ese propio obxectivo. E educación de calidad e alianza, no momento no que todo o cole estamos traballando sobre todo, estamos colaborando, entendemos tamén que son completamente transversais. As fases do proxecto son as mesmas que as de calquera proxecto, estudo e investigación previa sobre esas liñas de investigación, a realización de produtos e a fase de difusión, con unha diferencia neste caso que na nosa liña de investigación que iba a ser a nosa liña de investigación era un espello para a nosa propia realidade. Entón, aí, nesa fase de investigación, unha fase moi importante foi a fase de diagnóstico desa situación, de como estábamos a nivel da contorna próxima con respecto a todos esos obxectivos que estábamos estudando. Comezamos o proxecto, como sempre, cunha presentación na que ten función motivacional, función de dar a coñecer a temática sobre a que vamos a estudiar, un pouco lanzar os retos que lles propoñemos, e na que despois isto sempre camiña por si mesmo hacia lugares que non contas ao principio, que sempre enriquecen a proposta, e unha planilla dos ODS para ter marco sobre o que nos íbamos a estudiar. Comezamos a investigar, non vou a poñerme aquí agora coa alfabetización informacional, pero vamos, selección de fontes de consulta, recollida de información e contraste desa información, posta en común, exposición de resultados, e sí que había como unha dirección común de traballo que era, primeiro, nos achegamos ás temáticas que abordan os ODS e despois desenvolvemos unhas liñas de actuación. Comezamos a pensar sobre unhas liñas de actuación. Aquí quero poñer un pouco o foco en que investigan exactamente igual desde os 3 años hasta os 12, que é o que as idades que temos nos no cole. Coa diferencia de que a mediación é a que cambia, pero os materiais que empregamos son os mesmos, os obxectivos son os mesmos, e a capacidade que teñen os nenos e as nenas para integrar moitísimas informacións, non digo que sexa exactamente a mesma, pero é moi alta e moi amplia. A única diferencia? Pois a mediación moitas veces casi máis no que ten que ver con procesos cognitivos básicos, o sea, co que codificar, decodificar, etc. Pero todos e todas traballando co mesmo nivel de rigurosidade.
Como vos decía, unha parte importante que eu creo que fai este proxecto un pouquiño distinto é esta fase de diagnóstico, unha vez que temos claras cales son as liñas, de que van as liñas de acción que vamos a abordar e cales son esas propostas de mellora. Á luz de todo eso, comezamos a diseñar unhas enquisas para pasarlle a xente que vive na nosa contorna. Aquí hubo metodoloxías diversas. No primeiro ciclo, por exemplo, empregamos Google Forms para facer enquisas cos que mandábamos o enlace a través de Avalar e despois facíamos a lectura desas gráficas. En infantil, por exemplo, fixeron unha versión máis analóxica que foron pasando, neste caso, a persoal do centro ou a algunhas das súas familias. Hubo tamén como un análisis de, por exemplo, en consumo, tamén hubo como un análisis propio, persoal, de que cousas consumíamos, de que nivel de necesidade había vinculado a ese consumo, etc. Entón, hai unha investigación previa, unha redacción da enquisa, e despois un análisis de resultados e unha toma de decisións. E despois houve outros grupos que o que fixeron foi, para ese diagnóstico, un traballo de campo. Houve grupos que saíron por Outes a preguntar nas empresas quen traballaba en esas empresas e quen era o xefe ou xefa, porque non é o mesmo quen está traballando que quen ten a titulación da empresa. Hubo outras liñas de traballo que traballaban sobre a igualdade nos coidados que se foron a consultas de dentistas, foron ao centro de día e estiveron investigando sobre que labores tiñan ali as persoas que traballaban, se eran mulleres, se eran homes. A foto que ves aí arriba á dereita son os nenos e nenas de segundo da liña de consumo de papel que estuveron, Eva, cantos días instalados no baño? Unos cuantos, non? Investigando, por unha parte, que uso se facía do papel, que era un despropósito o uso que se facía do papel, porque aparecía habitualmente papel tirado no chan. Por un lado, observando que uso se facía e, por outro lado, analizando, para secar as mans, cantos papéis necesito, para ir ao baño, máis ou menos canto de papel necesito, e poñendo una cosa al lado de la otra. Necesito 3 papeles, pero tú vienes e coges 5 ou 6 ou coges un puñado, lo que sea. Entón, con eso fixeron as súas gráficas e o que vedes abaixo é a liña de auga e saneamento que en un par de ocasións foron a cambiar o filtro da auga que entra no centro con Alex, o noso conserxe, e puderon observar a cantidade de lixo que trae, que ese filtro como nos protexe, e tamén foron a unha charca que está cerca do cole a analizar a calidade das augas. A súa intención era traballar para mellorala, non foi desas propostas que foron adiante, pero, bueno, aí está, se algún día queremos retomar. Sí que fixeron a análise do estado das augas, porque antes tiña moitísima ras e agora ten algunha menos. E isto que vedes aquí, tamén unha versión máis ou menos analóxica, máis digital, son as gráficas resultantes dese estudo de diagnóstico que nos serviron para tomar decisións a partir de aquí. Quer dizer, non dependendo de en esas liñas de actuación que notábamos que había máis necesidade, puxemos máis esforzo para propoñer propostas de mellora e había outras nas que non era nada necesario. Tamén descubrimos casuísticas que non coñecíamos, como, por exemplo, que as mamás facían menos deporte porque tiñan que dedicarse máis ás tarefas do fogar ou ao cuidado dos nenos e nenas. Entonces, nos sirveu para descubrir moitas cosas da nosa propia contorna e ter unha visión clara de cal era o panorama ao que nos enfrentábamos para despois tomar as decisións que tomamos, non? Pasamos á fase de realización de produtos e aquí había como, 4 produtos. Aquí só están 3 reflexados, pero en realidade como 4 produtos así máis prefixados, non? Por un lado eran as infografías, por outro lado eran as propostas para os dosieres, que explicarei despois, e por outro lado era o prototipado. E digo que falta unha porque a cuarta sería a montaxe do stand que levou cada clase á Feira Outes Sostible. Entón, no noso centro, hai como varias liñas, varios eixos de traballo, e un deles é o traballo de textos a través traballo de linguas a través dos textos de uso social. Entón, nesa metodoloxía, normalmente o que facemos é que vehiculamos as linguas cos textos como unidade de traballo, de tal maneira que partimos de analizar textos reais para traballar as súas propiedades e poder despois tomar decisións para a creación dos nosos propios textos e para darlle a súa función social. A infografía, que é unha, comentaba co grupo da mañán, que é unha tipoloxía textual que é certo que non abordamos así de maneira moi habitual en primaria e, sin embargo, é unha tipoloxía textual fantástica para vehicular os resultados dunha investigación en primaria polo visual e pola cantidade de información que requiren.
Non sei o segundo ano que a utilizamos e funciona moi ben. Entón, o primeiro que fixemos foi analizar modelos. Moitas veces, cando preguntamos cal é a función da biblioteca, neste caso, foi dar esa formación, axudar, asesorar, facer de ponte con esa formación con Paola, pero tamén moitas veces buscar eses modelos. Quer dizer, a biblioteca ou o equipo de biblioteca que se encarga de buscar eses modelos que damos a todo o profesorado para que sirvan como fonte de análisis. Entón, aí temos cuidado que sexan infografías que estén estructuradas de distintos xeitos, que utilicen distintas, que sexan de calidade, que utilicen distintas paletas de cores, etc. Entón, unha vez que teñen eses modelos nas aulas, facemos esa análise. Aí vedes na foto do medio que están analizando as unidades de información, ou onde está o título, que tipo de letra ten o título, que tamaño. Na da dereita estaban estudiando que paleta de cores empregaban as infografías, que non son arcoíris, que decir, normalmente para que sexa limpa ten que utilizar unha paleta concreta, pois unha cor en sus distintos grados ou a conxunción de 3 ou 4 cores. E unha vez que analizamos todo isto e coa información que tiñamos, é cando pasamos a crear a nosa propia infografía. Non me vou a parar porque esta presentación despois vai quedar a vosa disposición, entón xo veredes con calma, pero estas son as infografías que se fixeron na liña de igualdade no cuidado das persoas, nos traballos, nos distintos traballos e profesións, a igualdade en Outes, mulleres na rúa, e a igualdade no deporte. Estas son as infografías que saíron resultantes da liña de consumo, que falábamos antes, a de arriba é o consumo de cercanía, consumo de electricidade, consumo de papel e consumo de plásticos, pois con ideas como imprime só se é necesario, se o faz que sexa dobre cara, utiliza sistemas alternativos á impresión. Todo isto estamos falando de recomendacións para usuarios e cidadáns de AP. De feito, estas infografías se imprimiron e se distribuíron polo Concello. Estas son as infografías que fixeron na liña de medio ambiente. E, concretamente, a liña de auga limpa e saneamento foi un pasiño máis alá e fixo a infografía interactiva coa intención de que a súa infografía, de feito está aí abaixo, de que a súa infografía foxe máis accesible. Entón, esa infografía, dándolle a cada unha dos puntos que van vertebrando a información, ten esa información, se escoita, narrada, e amplía un pouco a información que ten. E estas son as infografías que fixeron o terceiro ciclo. Pois aquí tamén poñer un pouco o foco en que todas as clases están implicadas, todas están facendo o seu traballo e en todas se nota que houve ese traballo de textos previo porque todas corresponden a esas propiedades que abordábamos. A outra proposta específica que traballamos foi a realización de dosieres. Uns dosieres que neste caso o punto máis importante que tivemos que traballar foi a diferenciación entre o público potencial dos 3 dosieres. Había dosieres para cidadás de AP, outro dosier para institucións e outro dosier para empresas. De tal maneira que de todas esas dinámicas, de todas esas liñas de actuación que estuéramos vendo, tiñamos que decidir a quen iba destinada cada unha. Estes son os dosieres, aquí está o enlace por si queredes velos, pero simplemente para que vexades a diferencia entre o público potencial, pois, por exemplo, aquí en Deporte e Muller, se para cidadás, pois apunta a túa filla desde pequena algún deporte, ou leva a túa filla a ver deporte femenino, anima as túas fillas e fillos para que non deixen o deporte na adolescencia. Se falamos do dosier para institucións públicas, en Deporte e Muller nos atopamos con unha hora de deporte dentro do tempo de traballo ou actividades deportivas para os e as maiores no mesmo tempo que as nenas e nenos estamos en actividades, organizar entrenamentos e competicións femininas de profesionais en Outes, etc. Ou a que vai destinada a empresas, que neste caso vemos a de consumo, por exemplo, de plástico, que nos centramos sobre todo no supermercado e que fala, por exemplo, de instalacións de máquinas de devolución de botellas, como hai en outros países, ou ventas só de botellas grandes de agua, que isto nace de unha secuencia na que estivemos investigando que cantidade de plástico necesitábamos dependendo do volume do recipiente que empreguemos, venta de envases máis grandes, venta de froita a granel, etc. Outras propostas específicas no proceso son actividades que moitas veces están vinculadas cas dinamizacións e que incluímos dentro do proxecto. É unha outra dinámica que estamos levando a cabo no centro desde o ano pasado, creo que sí, é que aquelas dinamizacións que están directamente vinculadas con unha liña de traballo,
o que facemos é o encargo a esa liña de traballo para que sexan eles e elas os que de alguma maneira fagan a proposta ou polo menos organicen a tarefa que se vai a levar a cabo en esa dinamización. Algunhas das tarefas que levamos a cabo ao longo do proceso e que foron para todo o centro foron instalacións artísticas, por exemplo, un convite a reflexión. Polo 25N fixemos a instalación Zapatos Rojos, que estaba inspirada na obra de Lina Chaubert e que, bueno, que se trata de poñer cada un deses zapatos representa unha muller asesinada por violencia de xénero e bueno, pues, cada un trouxe un par de zapatos, pintaron os pares de zapatos e ademais tiña mensaxes contra a violencia de xénero dentro dos propios zapatos. A segunda que fixemos, que está baseada inspirada na obra de Shigeru Shiota, que fai unhas instalacións todas con fíos e con entrazado de fíos e con, bueno, a veces chaves, a veces outros elementos. No noso caso, levámola ao terreno de entender esa rede como unha rede de convivencia na que cada un e cada unha temos un compromiso individual, non? Entón, era co meu compromiso individual para a mellora da convivencia, creamos unha convivencia en paz, unha convivencia pacífica para o noso centro. E a última, que foi unha proposta da liña de igualdade, foi polo 8M, o tendel reivindicativo Palabras pola Igualdade, na que todos os nenos e nenas plasmaron os seus lemas en camisetas e os colocamos todos no patio cuberto e a verdade que era moi impactante velo, porque ademais daba como imaxe de tendal real. Polo Entroido, a proposta foi a cargo do primeiro ciclo e era unha proposta de Entroido Choqueiro despois de un traballo intenso sobre as problemáticas derivadas da moda rápida. Entonces, aquí o que vos vou deixar, ademais estamos unha semana de Entroido, co cal a ver se vos anima a que vos sumedes ao Entroido Choqueiro de Outes, nos este ano repetimos. Este é un vídeo no que os nenos e nenas plasmaron primeiro a súa xustificación, o sea, os resultados da investigación de todas as problemáticas derivadas do consumo de moda rápida e na que despois dunha maneira máis festiva nos fan a súa proposta sostible. Vamos a verlo en YouTube porque así podemos verlo. A moda rápida está destruindo o planeta. Facer roupa gasta moita agua. Despois do petróleo, a industria da moda é a que máis contamina. Cada prenda solo se utiliza 10 veces. Na moda hai xente que traballa moito e lle pagan moi pouco. Os texidos da roupa fanse ás veces con petróleo. A roupa barata sai moi cara á natureza. A industria da roupa quere gañar cartos sen importarlle o planeta. Tírase moita roupa sen que chegue a ser comprada. Facer roupa ensucia a auga. A industria da roupa enferma os ríos e morren os ríos. Os pescadores teñen que deixar o seu traballo por esa contaminación. A roupa que dura pouco só é ter mala calidade. As temporadas duran 2 semanas. Queremos que as temporadas duren máis.
Bueno, diría, creo que unha canción nos sobran los motivos e ademais xa vedes que con un repertorio máis ou menos limitado de roupa podes facer unha chea de disfraces. Así que estades todos convidadas e convidados a sumarvos ao entroido choqueiro para a semana. Outra das propostas, e dentro desta liña de que as liñas de traballo son as que se encargan de facer unha proposta e ademais de diseñala, de organizala e de todo, foi a xincana da corresponsabilidade a cargo da liña de igualdade, na que nos propuxeron a todo o alumnado facer unha serie de probas vinculadas á corresponsabilidade nas tarefas do fogar, non? Entonces, había dúas xincanas, unha para nenos e nenas máis pequenos, outra para nenos e nenas máis grandes, e esta xincana estaba toda organizada previamente, a tanto as tarefas que iba a haber como os tempos que supostamente tiñamos para facer as tarefas, con absolutamente todo polos nenos e nenas de infantil, que estiveron facendo probas, estiveron facendo as súas propostas de espacios, as súas propostas de material en cada unha das propostas, estuveron medindo o tempo que lles levaba a facelo para despois facer a proposta. E, bueno, pois eso, tiñamos a proposta de cociña, que era pelar unha zanahoria nos pequenos, pero nos maiores era unha zanahoria e unha patata, e non veáis, con pelador. E non vexades o traballiño para algúns e para algunhas. Había que poñer a mesa, había unha de limpeza, outra proba de recollida, outra proba de tender a roupa e de recoller a roupa do tendal, e outra proba de arranxo dun aparello. Outra desas tarefas que levamos a cabo no proceso foi aproveitar o obradoiro de radio de entrada no programa de xestión técnica de entrada no programa de Radio na Biblio para que os nenos e nenas prepararan os guións dos programas das súas propias liñas. O obradoiro foi orientado ao alumnado de quinto, que gravou programas vinculados á industria e ás enerxías renovables, e, a súa vez, outra cousa que estamos facendo últimamente no centro para aproveitar ao máximo a formación é, como temos un número de plazas limitado a veces para a formación externa, o que facemos é que un grupo recibe esa formación e logo, ademais, van co encargo de facer esa formación para compañeros e compañeiras. Neste caso, quinto recibeu información e foron os encargados de impartir esa mesma formación para o alumnado de cuarto, que tamén levaba os seus programas vinculados ao propio proxecto para gravar no obradoiro de formación, con o cual tenemos un obradoiro de gestión técnica que ao mesmo tempo dá como resultado programas que están vinculados ao noso proceso. Pero o que nos trae sobre todo hoxe aquí é a parte de proceso de prototipado, non? Que é esa fase na que xeramos inventos que están vinculados directamente con esas necesidades que observamos na investigación e despois na fase de deseño, de diagnóstico. Ao longo de todo este proceso tivemos a sorte de contar coa formación continua e co asesoramento de Paola Guimeráns, que coñecedes seguramente todos e todas. E isto foi moi interesante porque non só nos permiteu ter formación, sino que nos permiteu poder contrastar tela ao longo do curso, permiteu-nos poder contrastar dúbidas que iba xurdindo no proceso, e foi o que empoderou para que todo o claustro realmente ao final puderamos leválo a cabo. Pois profesores e profesoras que teñen máis facilidade, que habitualmente son a veces os que se encaran con este tipo de metodoloxías, poden axudar a outros, pero ademais ese ter a Paola disponible pois fai que ao final todos se animen, non? Ademais o carácter de Paola, que é aprender del error todo o tempo, pois non pasa nada, quer dizer, o que saia é positivo. Nesa fase de prototipado tamén temos 4 fases internas, que unha é deseñar ou decidir ou pensar cal vai ser o obxectivo do noso prototipo, que están derivadas dese proceso de investigación. Comezamos a deseñar, atendendo a funcionalidades, temos que facer unha criba dos materiais que necesitamos en función da funcionalidade que vai a ter o noso diseño. Hai unha parte de deseño de circuitos, porque aquí hai como unha parte do deseño a propia creación plástica do prototipo, e logo hai prototipos que teñen circuitos eléctricos e que conviven con programacións nas placas, non? Entonces, o primeiro que nada foi a formación con Paola, non só no que é as placas, sino no proceso de design thinking, que comeza por non só identificar necesidades, sino empatizar con elas. O sea, ser capaz de empatizar coas problemáticas sobre as que vamos a traballar para darlle unha solución o máis eficaz posible, non?
Antes de comezar cos propios prototipos do proxecto, hubo dinámicas de aula que xa comezaron a traballar co proceso de design thinking, o que vedes arriba é, por Nadal, o deseño dunhas macetas de autorrego ante a problemática de quen vai a regar as plantas no Nadal. Nos vamos 15 días, estuvimos cuidando estas plantas, quen as vai a regar? Pois nesta clase decidiron facer un deseño de maceta autorregante que fixeron seguindo todos os pasos de design thinking, que son primeiro empatizar, empezar a deseñar unha solución, poñer esa solución en contraste en grupo, aportar novas solucións e acabar por maquetala. E en infantil o que fixeron previo a empezar coa parte máis tecnolóxica foi crear un espacio, traballan por espacios, por recantos, por ambientes, entón en todas as aulas xeraron un espacio que era de prototipado. Unha das tarefas que podían elixir de maneira libre era diseñar un prototipo en base a unha funcionalidade que quixeran, non tiña por que estar directamente vinculada co proxecto, e crear ese prototipo. Aquí, como anécdota, de decir que tiña un coitelo para cortar e que un día apareceu pegado con celo a un prototipo. Ese prototipo vou desmontalo. Pero despois do resto salieron cousas moi interesantes. Outras cousas que fai a biblioteca, e aquí é exactamente o mesmo enfoque que o dos textos, é como vamos a diseñar prototipos? Pois analizando modelos de prototipos reais para avaliar as funcionalidades que teñen e despois facer os nosos. Unha das partes importantes de entender cando prototipamos é que hai como 3 módulos, ou 4. Hai o módulo que dá enerxía, que proporciona enerxía, pero sobre todo hai un módulo que é un input, un sensor, un interruptor, lo que sea, que xera un input que pasa pola placa, que sería o cerebro, o procesamento, e que derivado dese procesamento deriva en un output, unha salida, unha reacción dese prototipo. Entonces, o primeiro que temos que facer é aprender a traballar a identificar que son eses inputs e eses outputs. Para eso, unha vez máis, a biblioteca selecciona uns modelos, uns vídeos que quedan a disposición de todo o profesorado e que vamos a ver para que vos poñades un pouco en esa reflexión que fixo o alumnado, vamos a ver para ver que inputs e que outputs somos capaces de identificar. Guita. Parece que la profesión de maletero se ha quedado obsoleta, porque Piaggio Fast Forward ha presentado un robot diseñado específicamente para llevar tu equipaje. Puede soportar una carga de hasta 18 kilogramos y seguirte a donde vayas. Utilizando sensores visuales, el robot solo se moverá cuando su dueño esté caminando cerca. Por ahora, sin embargo, Guita no puede subir escalones ni caminar sobre el césped. Solo funciona en superficies lisas. Sin embargo, los desarrolladores dicen que el robot puede moverse en una superficie con una pendiente de 16 grados. El dispositivo tiene una velocidad máxima de unos 9,5 kilómetros por hora y los sensores de luz indican la carga de la batería. La batería dura 4 horas y el peso es de 22,7 kilogramos. El precio de este robot es de 3.200 dólares. Vale. Aquí o que facemos é ver estes vídeos co alumnado. Isto se trata, igual que antes que vimos as infografías, se trata de darlle unha bagaxe de recursos ao alumnado para que despois, cando vayan a deseñar os seus propios prototipos, pois teñan toda esa bagaxe de recursos. Aquí analizamos, o que vemos é un sensor visual, un sensor... Bueno, me está haciendo un pouco efecto la siesta, yo os lo digo tamén. Non sei como estades vos, pero isto de comida es máis dura que por la mañana. Bueno, ten un sensor de visión que vai seguindo a persoa que vai camiñando e que acciona, a través do procesamento, acciona o movimento das rodas, non? Para que ese prototipo se mova.
E ten outro sensor que nos identificamos ao revés, veredes despois, que é un sensor de batería baixa que o que activa é unha resposta lumínica para informarnos de que ten a batería baixa. Outro dos prototipos que estivemos analizando foi este. FreshDry. FreshDry es un secador portátil que puede librarte fácil y rápidamente del exceso de humedad después de una ducha, una sesión en el gimnasio o en la piscina. Tiene un sensor de peso incorporado que pone en marcha automáticamente el secador cuando lo pisas. FreshDry es útil para las personas con limitaciones físicas y les permite utilizarlo sin tener que agacharse. El gadget tiene dos ajustes básicos que se pueden cambiar fácilmente usando el botón táctil con el dedo del pie. Por ejemplo, puedes cambiar la velocidad del flujo de aire de ligera a fuerte. FreshDry también te permite cambiar la temperatura del aire. El precio de este secador empieza a partir... Vale, e aquí o que temos é un sensor de peso que a través do procesamento que fai é accionar uns ventiladores que son os que provocan esa corrente de aire que nos seca e dous sensores táctiles que cambian o fluxo de aire e a temperatura, non? Entonces, isto que acabamos de facer, así, ou que acabo de facer eu, é o que facíamos co alumnado, gran grupo, ver estes vídeos e reflexión en grupo, non? De facendo estas tabuas. Pois, Gita, unha tabua para que serve? Para levarnos cousas pesadas, e que tipos de sensores identificamos. De entrada, é un sensor visual que activa como output un movimento nas rodas que anda cando a persona camiña cerca. Input, aquí está o revés, o que vos decía antes. En realidade non é que o sensor de luz activa a batería, senón que a baixada de batería é a que activa a luz. Ou FreshDry, que sensores nos atopamos en FreshDry? Pois uns inputs, como son os sensores de peso, que fai que comece a andar o secador, o botón táctil para cambiar a velocidade e o botón táctil para cambiar a temperatura. Isto, como os digo, é coa finalidade de ampliar a bagaxe de recursos, porque despois as placas que vamos a ver e os prototipos cos que vamos a traballar traballaban un pouco con esta linguaxe. Non é super necesario que nos poñamos a programar para traballar estas historias, porque isto é alfabetización computacional, o sea, é pensamento computacional, é pensar que as máquinas responden a uns estímulos a través de uns sensores do tipo que sexan, que teñen un procesamento e que ese procesamento é o que vincula X estímulo con X saída, non? De feito, a primeira proposta de Paola foi facelo cos propios ordenadores da aula e o análise de elementos periféricos deses ordenadores. Temos un rato que ante o movimento e ese sensor visual que tengo do movimento, o que activa a través da CPU, que sería o cerebro, é unha resposta que é esa flecha movéndose pola pantalla que nos permite seleccionar. Ou un teclado que, accionando por pulsación unha entrada, a través do procesamento da propia CPU, nos dá unha saída. Con isto, hubo clases, igual que fixeron en infantil cos prototipos, estes que ainda non estaban tecnolóxicos, que empezamos a facer deseños tamén. Unha problemática, gritamos demasiado en clase. Entón, esa é a problemática. Que problemática podemos darlle solución? Pois que gritamos moito en clase. Entonces, pouco a pouco deseñamos un prototipo, que non chegamos a levar a parte plástica, nin a parte física. Diseñamos un prototipo que se achega á persoa que grita mediante un sensor de sonido e que activa un masaje para tranquilizar a esa persona que está gritando. Entón, como activa un masaje, ten que ter unha capacidade para desplazarse, ten que ter un sensor visual para poder desplazarse a donde ten que impartir esa masaxe e, ademais, ten que ter un sensor de altura que faga que o mecanismo de masaxe suba máis ou menos en función da altura da persona ou de onde quero recibir o masaje. Quer dicir que dá para moita reflexión, non? Entonces, unha vez que temos claro como funcionan os prototipos, comezamos a pensar xa nos nosos prototipos. O primeiro é detectar cal é o obxectivo que queremos traballar. Con que necesidade das que vimos vamos a empatizar para crear unha solución. Pois desde o que vos decía, desde aquel prototipo que está diseñado en base a que as mamás non facían deporte porque tiñan que ocuparse das tarefas do fogar e do cuidado dos nenos e nenas, pasando por Paperbot que atende a necesidade de xestionar ben o papel nos baños, ou a casa sostible que atende a necesidade de unha reducción de consumo. Pois todo isto que estuveron estudiando, deciden de todas as liñas que estuveron estudiando que queren que atenda, que problemática queren que atenda o seu prototipo.
Nos poñemos a deseñar, aquí no deseño hai moitísimos debuxos, de feito, ali ao lado da casa sostible que veremos despois, tedes un dossier con a cantidad de dibuxos que fixos a clase para chegar ao deseño final, debuxos con todas as funcionalidades. Aquí xa hai moitísimo traballo creativo. Este ten unha placa para recargar, unha cámara que serve para vigilar que só colle 3 trozos, esta é a pila, isto cando colles 3 trozos cérrase directamente, ya non hai posibilidad de unha autogestión. Para la autogestión hubo un margen, non llegamos a la autogestión, entramos na censura directamente. Bueno, pois eso, en todas as aulas hubo unha fase previa de deseño en papel e de moitísimos deseños e moitísimas funcionalidades que foron descartadas porque hubo unha posta en común na que cada clase se quedou coas que lle resultaban máis interesantes. Máis deseños. Deseño de ese que temos aí, por exemplo, primeiro temos que darlle solución. Entonces, ese prototipo é unha máquina que cambia tempo de deporte, foi o gran éxito da feira Oute Sostible, que cambia deporte por tarefas do fogar. Entón, ti faz unha hora de ciclismo e te barre a casa ou te fai unha hora de plancha ou lo que consideres. Temos por aí outros prototipos que nos explican a historia. Temos esa funcionalidade e no debate de necesidades do noso prototipo xurden outras decisións. Vale, necesitamos que ese prototipo se mova, necesitamos que escoite, ten que ter un altavoz, ten que ter un altofalante e un micrófono. Necesitamos que se mova, que entonces necesita enerxía eléctrica, que se enchufe, pero se se enchufa non é autónomo. Entonces, eses cubos que ten arriba queren representar unha placa solar. Pero se non hai luz, non se vai a poder mover. E todo isto son cuestións que van salindo en todo ese debate cos nenos e nenas. Nos poñemos coa parte máis plástica, máis manual, de creación, que ten tamén unha parte de reflexión importante sobre a calidade dos materiais, dependendo da calidade dos materiais e das súas propiedades, pois son máis ou menos recomendables para unhas partes ou outras do prototipo. En este proceso tamén é importante o traballo internivel que se leva a cabo na que nenos e nenas maiores axudan, sobre todo coa parte máis de programación, de xestión de circuitos aos nenos máis pequenos. E pasamos á parte de creación de circuitos e de programación. Non vou a explicarvos como funciona Scratch e MakeCode porque, bueno, lo conozco a nivel usuario tal, simplemente explicarvos que son dos programas que traballan de xeito moi similar e que funcionan por bloques. No caso concreto de Scratch, traballa coa placa, pode funcionar coa placa Makey, na que o Scratch tamén se pode utilizar para outras moitas funcionalidades, e a placa Makey ten a limitación, entre comillas, de que para funcionar ten que estar conectada, para que funcione a programación ten que estar conectado ao ordenador. Sin embargo, na Microbit, a ventaxa que ten é que pode funcionar de maneira autónoma, se carga a programación e pode funcionar de maneira autónoma, e ademais ten outra vantaxe que ten xa de por sí, sin ter que conectarlle outros elementos periféricos, ten sensor lumínico, ten sensor de movimento, ten sensor, bueno, ten varios sensores que permiten xogar con outras variables que a Makey non permite. Mentres que a Makey permite que, por exemplo, estar vinculado a un ordenador, podamos, por exemplo, facer unha grabación e que ese prototipo lance unha grabación que fixemos nos de audio. Bueno, estes programas traballan por bloques, funcionan por bloques, e aquí tamén unha tarefa moi interesante é a de división de tarefas, que podemos empezar con cousas cotiás. Eu vou almorzar, pero de cantas microtarefas está dividido o almorzar? Pois abro a nevera, me collo o brick de leite, pecho a nevera, boto o leite nunha taza, todo eso sería microtarefas. E o que facemos cando programamos é dividir unha tarefa en microtarefas e ir facendo a programación con todas esas órdenes micro que necesita a placa. Entón, en este caso, cando clico la bandera, por exemplo, suena miau. Pois clico la bandera e suena miau. Son programas que, sin entrar en código, que é moito máis complexo, nos permite traballar con este tema de facer microtarefas. MakeCode traballa con varias placas tamén, nos en este caso traballamos coa Microbit. Son programas que están online, que son fáciles de utilizar, cos que é fácil fedellar e non va a pasar nunca nada. Entonces, aquí en el input
podemos pulsar el botón A, o el input puede ser que si la agito la placa, o puede ser que si pulso el botón B, o tiene también la opción de pulsar los dos botones a la vez, pois pasa lo que sea, ¿no? Por exemplo, no noso que veremos despois, en este plasmar, por exemplo, isto cando pulsas o botón A, enseña el icono de corazón. E, ademais, esta placa ten outra ventaxa que nos podemos ver unha previsualización no propio ordenador, de tal maneira que se eu lle puxen aquí, que se pincho el botón A se va a ver un icono de corazón, pulso aquí en el botón A e se ve el icono de corazón. Isto despois teríamos que cargalo a través dun cable de carga, descargar esa programación e cargala na placa, e a partir dese momento funcionaría. Xa vos digo que para formaciones deste tipo hai xente que podería axudarvos moito máis que eu. Un exemplo concreto de proceso, que vou a falar do meu porque é o que máis coñezo como titora, non? Despois de facer unha investigación intensa sobre as problemáticas derivadas dos plásticos que acaban no mar, a cantidade de animales atrapados neses plásticos, estudiar a cadea de microplásticos e coñecer que todos e todas os que estamos aquí sentados tenemos un porcentaje de microplástico en nuestro cuerpo a través de la alimentación que ingerimos, porque esos microplásticos forman parte, están no mar e a través do peixe que inxire eses microplásticos, pois xa se detectou que hai unha porcentaxe, non me acordo agora canto é, de microplástico no noso organismo. Tamén de detectar que hai microplásticos primarios e secundarios. Os secundarios son os que veñen do desgaste de cousas máis grandes, pero hai moitas sustancias, moitos, como pode ser pastas de dentes ou esfoliantes, para os que se xeran microplásticos para que rasquen, o sea, para que esfolien mellor. Despois de estudiar todo eso e de ver as problemáticas que se derivan, pois en dous grupos, na miña clase se dividiron en dous grupos, un dos grupos decidiu que a problemática sobre a que quería actuar era a eliminación de plásticos e microplásticos do mar, e o outro grupo decidiu que quería traballar sobre a liberación de animais atrapados en plásticos no mar. Despois da posta en común, fixemos este prototipo que plasmar que ten as dúas funcionalidades. Se poñen a deseñar, cada grupo deseña a súa parte, intentamos integrar na posta en común un pouco esas dúas partes. Entonces, en esa foto que vedes aí arriba, están deseñando a parte de liberación de microplásticos, que falaba dunha serie de depósitos que filtraban a auga a partir dunha serie de filtros con unha hélice posterior que, aparte de permitir que o prototipo se mova, axiliza a expulsión de auga dos depósitos, deixando espacio solo para os microplásticos, con unhas patas para moverse polo mar, etc. E, por outra parte, a liberación de animais conta con un láser selectivo, que só corta os plásticos, non le hace ningún daño al animal, unha máquina moi amigable que haga que el animal que vaya a ser tratado se sienta moi a gusto. E este é el prototipo final, que é unha máquina que se move polo mar, que o tempo que se move polo mar libera de microplásticos, con un altavoz para emitir unha música relaxante para calmar o animal, que aunque vayamos a liberarlo, seguramente lo siente como unha amenaza en ese momento, con unos brazos con pinzas para agarrar al animal, un bote pulverizador para mantener al animal húmedo. Que máis ten? Ten o láser, ten unha cámara para ver onde están os animais atrapados, esta repisa que para colocar a modo de camilla el animal, e entonces, unha vez que temos todo o prototipo feito, nos tiñamos claro, estamos na liña de plástico, que íbamos a facelo reutilizando e reciclando plástico, reutilizando. Reutilizando plástico, fixemos a parte máis, o prototipo, que é a parte máis física, e diseñamos na parte eléctrica un circuito que lo que hace es mover esa hélice que Entón, en ese circuito aprendemos como é o fluxo de electricidade, como, se non queremos que este actuando todo o tempo, como temos que meter un interruptor, cal é a funcionalidade do interruptor, como funciona, etc. E, ademais, con Microbit e coa axuda do alumnado de sexto, que va a nosa clase, programamos a placa para que, cando se coge al animal, siempre este corazón moi amigable, recibiendo al animal de manera moi amistosa. Si le damos a A, se enciende el láser, si le damos a B, se apaga el láser, y si le damos a los dos,
emite unha música para que el animalito este tranquilo. Ademais, fixeron o de humectalo e esta foi a incorporación de última hora para que o animal, dependendo do tempo que este aí, ten que ser alimentado de algún xeito e entón isto é un recipiente para llevar comida para el animalito. Bueno, todo isto que nace como un prototipo ao principio con unhas funcións, en canto estamos construindo xurden un montón de novas posibilidades e de novos arreglos e de novas inquedanzas de como vamos a darlle solución a isto e si pasa lo outro, como le vamos a dar solución. E ao final todo é irlo convertindo todas esas inquedanzas en esa linguaxe de programación. Cuál é a señal que va a leer e en que la va a convertir, en que resposta la va a convertir. Mais alá de que o pasemos o linguaxe de programación a un circuito ou non. E esta é a programación en MakeCode do noso proxecto. Para sempre, que era o input, la respuesta que va a dar es mostrar el icono de corazón. Al presionarse el botón A, input, escritura digital pin 0 a 1, que quiere decir que está encendido, 1, 0 quiere decir que está apagado. Al presionarse el botón B, 0, que está apagado. E al presionarse los dos, aí tamén falamos de tempos, porque permite facer máis de, distintos tempos, que tipo de canción va a tocar, cuántas veces la va a tocar, etc. E estes son algúns dos prototipos que, como vou a levantar a ensinarvos algunhas cousas por aí, pois vou a falar sobre todo do segundo e do quinto, que son os que non vienen hoy de maneira física. Aquí viñeron 6 prototipos, pero cada clase fixo o seu, por lo tanto eran 12 en total. No, 12 no, 14 prototipos. O segundo que vedes aí é un robot coidador con sensor de vida que avisa a ambulancia se a persoa coidado precisa e a acompaña para que non se sinta soa. E é un prototipo que nace de análise do diagnóstico de que os coidados recaen en maior medida nas mulleres que non poden facer outras tarefas, entonces diseñaron a este robot. E o último é un robot diseñado para recoller lixo no Camiño de Santiago, xa que utilizaron esta vía para investigar sobre os distintos ecosistemas e paisaxes polos que iba pasando, e diseñaron un robot autónomo que ten a capacidade de xestionar a separación de lixo, non? De maneira automática. Vou enseñar agora outros prototipos que hai por aí. Me escoitades? Ahora sí me escoitades, verdad? Es que tengo chuletas que me deron todos os profes e os compañeros e compañeiras. Vale. Mayu, queres vir a contalo teu? Este é o prototipo de infantil A, educación infantil A, no noso cole infantil está internivel, os nenos e nenas de 3 a 5 anos, que deseñan este prototipo para dar solución á problemática de que as mamás non hacen ejercicio porque teñen que ocuparse das tarefas do fogar. Entonces, este creo que se escoita perfectamente. Vai limpar o coche. Unha partida de badminton compensa, bastante, non? Un paseo por el campo tamén compensa muchísimo, verdad? Bueno, pois eso, que este prototipo que tenga ademais cubertas as necesidades de mobilidade, de visión con unha pantalla, esta necesidade enerxética anda por aquí, a necesidade de isto simula uns ventiladores eólicos cos que recibe enerxía en caso de que non haxa luz suficiente para ser autónomo solo coa placa solar, altavoz, micrófono e non sei se me dejé algo. E sensor de batería. Bueno, aquí estábamos todos. Vale, seguimos por aquí abaixo. E o que temos aquí é unha casa sostible que vos leo agora a chuleta. Algo estoy haciendo mal. Ahora, pues algo estoy haciendo. Vale, sí, está bien. La chuleta desta casa sostible que me gustaría ensinarvos para chegar a esta casa sostible está todo este dossier de propuestas previas de unha clase de segundo.
Todo isto son todas as propostas previas de deseño de ese prototipo. Quer dizer, xa non é o que chegaron, sino é o proceso inmenso de creación que fixeron previamente, non? E la chuleta dice así, porque é interesante tal como está. Por que xurde o deseño da casa sostible? Analizando a través dunha enquisa os hábitos de consumo propios e das familias, percibes un consumo enerxético exagerado en actividades da vida cotiá, como podían ser o lavado e secado da roupa. Así mesmo, percíbese un consumo desmesurado da roupa, tendo esta unha vida útil moi curta. Que decisión se toma como grupo? Iniciar o deseño de electrodomésticos que reduzan o consumo enerxético e de outras máquinas que lle dean unha segunda vida ás nosas prendas que xa non usamos. Cales foron os pasos seguidos? Deseño individual e correccións en parella e pequeno grupo como paso previo ao design thinking grupal. Cal é o produto final? Unha lavadora que funciona con a axuda da enerxía solar obtida a través de paredes translúcidas que melloran a eficiencia enerxética doméstica. Temos aquí o panel. Unha secadora que se move a través de enerxía cinética, combinando os hábitos de vida saudables do pedaleo directo coa acumulación desta a través dun sistema de pesos que posibilita o seu uso posterior. E eu acórdome desta conversa perfectamente no medio do curso, no que os nenos e nenas estaban con que isto iba a funcionar de maneira cinética, non? Aquí hai unha bicicleta que facía funcionar o lavaseca. A historia é, se non, xusto non coincidía ese momento de facer deporte con que esa necesidade de lavar a roupa. Entonces pensaron como iban a acumular esa enerxía. Entón, o que facían cando andaban en bicicleta non era poñer a máquina en marcha directamente, sino que o que facían era, a través dun sistema de poleas, subir un peso, e ese peso, despois, coa enerxía cinética que provocaba o caer, era o que de verdad poñía a máquina en marcha, non? Co cal non só puxeron a través de pedaleo a máquina en marcha, sino que eran capaces de acumulala. E unha impresora de roupa na que se empregan tecidos vellos e se producen novas prendas que se redeseñan según as pretensións individuais, e un coche solar que emprega esta enerxía para o seu desplazamento e acumula enerxía cinética nunha batería que se conecta á casa ao final do día para complementar o consumo diario necesario. O sea, la autonomía hecha... Aí está cargando la batería. Na comida, que non comentei pola mañán, comentábame Abel, que tamén foi moi importante o nivel de motivación de nenos e nenas que non eran precisamente dos que maior motivación tiñan na aula, e tamén que a lavadora e a secadora son deseños que imprimiron na impresora 3D, o sea que tamén está metida esa parte. Por aquí temos a infografía, non sei se vai escoitar moito, escoitase baixiño, a infografía de... Voy a apagar aquí la lavadora. A infografía de cuarto, que é esa infografía que mellora a accesibilidade. O que pasa é que aquí non temos altavoz, só tiñamos altavoz para un ordenador, só trouxemos un. Entón, a ver se escoitades. Ai, espérate. Cantas veces ao día empregas a auga? Cando bebes, cando te duchas, cando lavas as mans, cando regas as plantas ou cando pasas a lavadora ou lavalouzas. Estes son só algúns dos exemplos que poñen de evidencia a importancia da auga no noso día a día. Ademais, estamos feitos sobre todo de auga. Ao nacer, un bebé ten ata un 80%. Bueno, escoítase moi baixiño, pero basicamente a intención era facer unha infografía que, ademais de ter a información de maneira visual, pudera ter outro xeito de acceder á propia información. Vou a ver aquí primeiro e despois vos conto dese do medio. Aquí temos a Edimuru, que é froito do proceso de reflexión da aula de Infantil B, que analizaba a igualdade. Nos en Outes temos un caso destos moi típicos de unha parella non parella sentimental, pero si irmáns, de home e muller, que o home é moi recoñecido e a muller estaba olvidada completamente. Nos agora no cole témola moi presente, pero que son o poeta Añón e a súa irmá Nicolás Añón. O poeta Añón ten un certame, ten que sepamos unha rúa e un instituto a su nombre. Nicolasa, non había ni nombre de Nicolasa por Outes. Entonces, despois de facer este estudio e de facer o estudio das rúas que había,
Neste caso, ademais de facer este prototipo no que nos explica, o que fai explicarnos a historia do nome de algunhas das rúas de Outes, este prototipo, o que fixeron na feira foi unha recollida de sinaturas para que o Concello lle puxera o nome de Nicolás Agoñón á Biblioteca Municipal. Eso todavía non fue, pero está aí en bandeja que a lo mejor nuestra biblioteca el día 3 reciba el nombre de Nicolás Agoñón. Y entonces, si no es la municipal, será seguramente la del cole, non o sei. Haberá que levar o Consello de Infancia, como decíamos antes. Bueno, Edimuro, como vos decía, a nivel de prototipo, que fai, bueno, antes non vos comentei que coas placas Makey Makey nós somos parte do circuito. Entonces, cando, despois vos vou convidar a que veñades a fedellar, cando veñades a fedellar é importante que con unha man collades a toma de terra e coa outra toquedes os botóns. A ver se somos capaces de escoitalo. Escoitache de ser a Rúa Eduardo Pondal, chamase así porque foi un escritor moi importante. E é do poeta Añón. Paperbot non o trouxemos con programación, pero Paperbot é unha caixa de sorpresas, nunca mejor dicho. A mí me encanta por eso. Paperbot é un distribuidor de papel que, como bichedes, non che deixa coller despois de analizar os nenos e nenas que con 3 tienes as manos secas, non te deja coger máis de 3 papeles. Bueno, nos tiñamos antes papel, como se chama, este que ven todo unido, de rollo. E entonces, como a xestión con ese papel era un auténtico despropósito, unha das medidas que tomamos foi cambiar a este papel que veñen papeliños soltos. Entonces, a eso me refiro cando falo de 3 papeles para secar as manos. Entonces, e é unha cousa parecida a isto que vemos aquí en el centro, en apariencia, ¿no? Entonces, Paperbot, aparte de xestionar o papel que eres capaz de coller, ten a programación con unha placa solar aquí en la cabecita. Que facía a programación, Eva? Movíase por aí para ir recollendo papel, non? Sí, y esa es la parte. Entonces, dentro, Paperbot recoge y recicla. Y tiene todo el circuito de reciclado. Claro, para esos nenos e nenas primeiro tamén pasaron polo proceso de reciclar papel e de ver cales son todas as tarefas e todo o proceso de reciclado de papel para despois convertilo nos pasos da súa máquina, non? De tal maneira que pois pasa por aquí o papel, despois aquí será, supoño que o recipiente no que se mezcla para desfacerse e os rodillos polos que pasa para convertirse en papel plano outra vez, hasta que volve a ter a capacidade de ser dispensado. E este que vemos aquí, el último, como decía por a mañán, a veces, como comentaba, a veces, cando somos profes, a veces temos que entender que nuestra función es dejarlos ir. O sea, y es la mejor función que podemos hacer por ellos y por ellas. Entonces, en sexto, empezaron con este proceso y de la mano de tener los ordenadores de Disgal y de empezar con este proceso y del nivel de motivación, empezaron a crecer, empezaron a ver tutoriais en español, porque en galego prácticamente non hai nada, non lle chegaron a nada os tutoriais en español e entonces empezaron a verlos en inglés. Creo que si nosotros le hubiésemos propuesto, mirad este tutorial en inglés, nos hubiese mandado espárragos, pero como foi iniciativa súa, viron non sei cantos tutoriais en inglés e chegou un momento en que sobrepasaban en mucho lo que Sheila era capaz de explicarles sobre la placa, sobre as placas que utilizaban. E entón a profe, moi inteligentemente, os deixou voar e se convirtió en provisionadora de sensores, respuestas. Profe, cómprame un motor de no sei canto, profe, cómpranos unhas hélices, necesitamos un sensor de no sei qué. E era o que se dedicaba a Xeira, a deixalos facer e a proverlles os recursos que precisaban para facer o que estaban facendo. Entón, este é un dos prototipos que fixeron, é un submarino que recolle plásticos tamén, que ten 2 circuitos eléctricos. Mellor vou non facer ca chuleta deles e así, vamos poñendo en marcha coa súa chuleta. Escrita ayer para ustedes por los niños de sexto que hicieron este prototipo. Un motores dentro da botella de plástico e un circuito eléctrico complexo que fai funcionar os 2 motores. Tenemos uno aquí con un interruptor. Ay, Dios, me lo cargo. E outro aquí
con el otro motor. Placas solares fan funcionar unha luz e un pitido por medio de uns interruptores. Como aquí, no tenemos... Vais a ver a luz cando... Veis que se encendeu aí o piloto. E aquí sí que é cierto, di Sheila, e el pitido que hace é solo perceptible para os oídos de los niños e niñas. No, se estás cerca se escucha, pero non sei se escoitade desde aí. Escoitádelo, é moi agudo, pero sí que se escoita. Vale. 3 microbit. Ao vibrar, aquí empregaron ese sensor de vibración que ten a microbit. Ao vibrar un gancho moveríase ca basura ata un depósito de basura. E tamén emite un sonido. Propósitos, recoller a basura do mar. Propósitos do gancho, recoller a basura do mar, ríos, praias e lagos. Propósito da luz, serve para divisar a basura do mar. Propósito do pitido, espandar aos animais mariños para que non sufran danos co propio submarino. Propósito dos motores, propulsar o submarino pola agua. E propósito da microbit, avisar o gancho para, avisar o gancho para recoller o lixo. E aquí está el prototipo de sexto que fixeron prácticamente pois eles solos, e tiñan máis prototipos. Había un que era tamén como unha especie de regadeira autónoma e demás. Despois, agora que sabes como funcionan, pois cando rematemos convido vos a que veñades a fedellar. Outras propostas específicas ou outras reivindicacións ou pegadas do proxecto foi unha entrada en secretaría para convidar o centro a reducir o consumo de papel. Como vos decía, cambiaron os seus dispensadores de papel por tipo de papel e por como dispensa dos baños. Está por pensar que pasa coas servilletas e os mantéis de papel, que tamén hai propostas sobre eso, pero queda ver como se xestionaría o lavado desas tecidos. A outra petición que se puxo en marcha, como vos dicía antes, é a recollida de asignaturas na feira Oute Sostible para poñerlle o nome de Nicolás Añón á biblioteca. Colocáronse uns aparcabicis na entrada do cole para que os nenos e nenas, que era unha proposta de sexto, que fixeron un carril bici sobre o pleno de Outes. O carril bici non se fixo, pero si fixemos un aparcabicis para que quen queira chegar a bicicleta ao cole pois teña onde deixala. E a proposta das liñas de cuarto e de primeiro, que estábamos co da reducción de plástico, pois colocouse, nos antes tiñamos agua embotellada no comedor e colocouse un dispensador potabilizador de agua no comedor, de tal maneira que todo ese plástico do noso centro desapareceu, os nenos e nenas teñen as súas botellas reutilizables todos, que enchemos tamén nese dispensador cando é necesario, e xa só do noso cole, pois xa foi unha reducción de plástico importante, non? A difusión, pois sobre todo, foi canalizada a través desta feira Maker, que tamén tivo en sí mesma, foi en sí mesma outra oportunidade de traballo, non? Preparamos os stands todos, cada clase se fixo cargo do seu stand e como teño comentado outras veces, nos creemos que cando os nenos e nenas fan traballos tan importantes, pois desde o centro tamén temos que facer o posible por poñer en valor e poñer a mellor base dentro do que podemos a ese traballo. Entonces, neste caso concreto, ese panel que vedes aí do plástico, aí arriba, nesa foto, son uns paneis que cando houbo que dividir ou houbo que separar as mesas do comedor ou instalar paneles para separar por COVID as mesas do comedor, pois o que fixemos nos foi solicitar uns paneis que a largo plazo nos serviran para algo máis que separar as mesas do comedor, que nos serviran como expositores. Entón fixemos uns paneis que son así bastante estéticos, en blanco, con un borde de madeira, e dos que hoxe en día gozamos de un panel deses como expositores casi en cada aula, e aínda temos paneles ben para dividir espacios ou para servir como expositor en calquera zona, para o que sexa. E que son, fantásticos, sin necesidade de andar dejando, ya no Blu-Tack, que lo tenemos totalmente prohibido en el colegio, pero restos de pegamentos varios por las paredes.
Outra das cousas que fixemos foi comprar en esa marca de reconocido prestigio sueca, de la que todos tiramos porque a veces é a mellor maneira de renovar espacios, e o que fixemos foi coller un burro, ese que vedes abaixo, para cada aula, para unificar tamén a base do stand, de tal maneira que no panel colocaban a información, estaban convidados a colocar toda a información que investigaran, e no burro toda a información que tiña que ver co prototipo, ben deseños que fixeran ou calquera outra información, o proceso que quixeran. Pero sí que por un lado iba toda a información que xustificaba o proxecto e neses burros toda a información que estaba vinculada ao prototipo. E a maior se colleron uns mantéis marróns para unificar as mesas. Quer dizer, simplemente que todos os stands tiveran de base a apariencia máis similar posible. Estes son 4 dos stands que podían ser calquera deles. E como vedes, despois, igual que en calquera feira de mostras, dannos unha base máis ou menos igual para todos e logo cada empresa, en este caso cada aula, cada liña, pois coloca o seu material. O que tiñan que, xa vos digo, os mínimos era colocar a parte de información, a información vinculada ao prototipo, o prototipo e calquera outra cousa que estuveran traballando e investigando ao longo do proceso. O cuarto tiña uns filtros de agua destes naturais feitos con area, terra e erva. En infantil tiñan os prototipos todos que fixeran en ese proceso previo de prototipado. Na de papel, por exemplo, tiñan exposto todo o proceso de reciclaxe do papel. Nos tiñamos esculturas feitas con botellas de plástico. Bueno, pois eso, con botellas e con outros recipientes de plástico, cada clase montou o seu stand como quixo e, ademais, outra das cousas importantes que había que preparar era a presentación de todo eso. Outra das cousas que fixemos nesta liña de poñer en valor o traballo do alumnado foi crear unha imaxe corporativa para todo o que tiña que ver co proxecto e coa feira, de tal maneira que algunhas das cousas se imprimiron, outras simplemente se empregaron mandándoas por esa invitación, solo se mandou en digital. E fixemos a feira en 2 días, en 2 turnos por día, de tal maneira que o primeiro día ainda estábamos con temas de COVID, o sea, estaba aí la cosa con ciertas limitaciones. Entón, o primeiro día a feira foi para o alumnado, a metade de cada clase quedaban están expoñendo e a outra metade eran usuarios por todo o espacio que ocupaba a feira. E na segundo turno, pois había cambio. E no segundo día, no primeiro turno, os nenos e nenas que non participaban para non mezclarse aí con todas as familias, pois estaban no centro facendo outras actividades e había media clase que estaba fora expoñendo e no segundo turno pois salía outra media clase. A historia era darlle a todos a oportunidade tanto de expoñer para os seus compañeros e compañeiras como de expoñer para as familias, como de poder ver, por suposto, o traballo que fixeran os seus compañeros e compañeiras. Non e sentirse parte dese todo, que é o que al final engrandece todo o produto que nos fixemos, todo o proceso de investigación e todo o proceso de prototipado. Outra das cousas que fixemos dentro da feira foi o reto Oute Sostible para mobilizar un pouco a reflexión a todos os asistentes á nosa feira. Entonces, editamos uns tarxetóns nos que tiñan que poñer o seu nome, indicar 3 propostas das que se vían na feira coas que xa estaban comprometidos, pois eu fulanita, pois xa vou a la compra con bolsas reutilizables, ou xa teño bombillas LED en lugar de halógenos, ou pois o que fora. Pero, ademais, me comprometo con outras 3. Quer dizer, esas 3, vendo a feira, non tiñan que ver a feira toda para poder contestar a isto. Por un lado, que 3 xa tal, e unha vez que entregaban o tarxetón todo cuberto, pois facíaselles entrega do selo Oute Sostible, que era unha pegatina destas de pego reversible, coa intención, esa está pegada en un coche, coa intención de que todo Outes pois tivera o selo Oute Sostible, non? Un pouco de concienciar de maneira máis directa. E esas son imaxes pois da feira, tanto coas familias como co alumnado. Ao que vedes aí á dereita son os usuarios de Avidismur, unha asociación que traballa con persoas con certo grado de discapacidade. E nada, a verdade que foi un éxito. Ahora vamos a ver un vídeo no que podedes ver e escoitar a algunha das familias e despois retomamos.
che a idea de facer o festival? Encántame, a min pareceme super genial e creo que había cousas que deberíades de patentar, porque hai algunhas cousas que son impresionantes, o de facerche a limpieza, o do robot de sacar os plásticos do fondo do mar e tal. Hai cousas que son super interesantes. E o do camiño da bicicleta tamén me encantou. Genial, eu repetiría estas cousas. Pero bueno, tamén digo que ten moito mérito, que traballachedes moitísimo. está parecendo a feira por ahora? Encántame, sodes uns prodigios, de verdad, moi ben. O futuro está asegurado con vos, así. Cal é por ahora o proxecto que máis te gustou? Ai, costaríame moito escoller, a verdade é que hainos moi ben, pero o da casa sostibles e do lavaseca e eso me chiflou. ¿Qué fue lo que más te gustó de toda la feira? Todo. ¿Todo? ¿Y lo que a más fuiste? Por ahí. ¿Qué te está pareciendo la feira? ¿Y qué fue lo que más te gustó? Gracias. A feira? Pois a min a feira está me parecendo unha pasada. Unha pasada entre a formación que tendes vos, das cousas que estades presentando, e toda a información, os artiluxios, as cousas feitas ca man, todo. A min está me parecendo unha gozada estar hoxe aquí. Encantoume, pareceume moi interesante. E que foi o que máis te gustou? Pois, en xeral, gustoume creo que todo, casi todo. Gustaronche os prototipos? Encantaron os prototipos. Son prototipos moi ocurrentes. Cal foi o que máis te gustou? Pois a verdade é que me gustaron todos. En xeral, o das enerxías renovables está moi ben, o da vida submarina, o filtro da auga, o dos deportes, o do feminismo.
todos os prototipos son moi ocurrentes. Gracias. A ti. A ver, abuela, che está parecendo isto? Moi ben, porque é todo reciclable, reciclado, de cousas recicladas, entonces encántame que isto, que aprendades a facer isto. E que foi o que máis che gustou? Pois mira, non vin todo, pero o que fixeron de reciclar o papel pareceme moi ben. Aquí temos a Alba, a teniente alcalde do Concello de Outes. Primeiro, gracias polo apoio. Podemos facer unhas preguntas, vale? Vale. Que che pareceu a nosa feira? Pois pareceme moi interesante e que traballachedes moito. É moi interesante porque aportades moitas ideas para cumplir cos compromisos da Axenda 2030. E que che parece que sería útil para o Concello? Pois estuve antes vendo ali un proxecto creo que era do grupo de Sexto, que tiñan un carril bici, é moi interesante. Bueno, pois isto foi a feira. Nos fixenos moi felices porque, ademais, no noso cole partíamos dunha situación que as familias complexa, moi complexa. E en esa situación complexa coas familias e unido isto a que es de entender por que a nosa historia educativa, que as novas metodoloxías provocan medo para persoas que estamos involucradas no día a día da educación, pois imaginademos para persoas que non teñen a oportunidade de escoitar experiencias, de ver resultados de outras historias, de ver día a día a felicidade dos ollos dun neno e nena que traballa motivado. Pois, ante todo eso, hai certo grado de desconfianza cando implementas metodoloxías deste tipo. Pois esta feira foi o mellor dos argumentos para convencer as familias de que o que estaban facendo os nenos e nenas sí que era traballo, que dominaban as temáticas que abordaban, que o contaban cunha soltura e cunha capacidade, sin necesidade de chaparse absolutamente nada, porque as preparacións das exposicións foi pouco máis que recapitular todo o traballo que estuveramos facendo ao longo do curso, que decir, nadie tuvo que coger ninguna ficha e ponerse a chapar, era material que estaba dominado por activa e por pasiva, cando investigamos, cando volvemos a recapitular para diagnosticar, cando volvemos a recapitular para tomar decisións, cando recapitulamos para hacer el prototipo, cando recapitulamos para montar a exposición. Quer decir, que non fixo en falta en ningún momento que ningún neno ni nena pasara por ningún proceso tedioso. Dito isto, creo que os puntos fortes do proxecto para estar hoxe aquí diante de las persoas que lleváis máis tempo en este proxecto de biblioteca creativa, pois son que poñemos a tecnoloxía ao servizo dun proceso profundo de aprendizaxe vinculado á realidade con xustificación social, un proceso de aprendizaxe-servicio, que conseguimos unha implicación intensa de todo o claustro e, por tanto, de todo o alumnado, que, por suposto, é, como dice la lei, un proceso activo, participativo, inclusivo, interdisciplinar e competencial, aunque parezcan palabras que a veces solo cuelgan de documentos, e, sobre todo, que é unha maneira de entender a biblioteca que como eixo dinamizador de todo o centro, como eixo asesor, e, polo tanto, tamén esa parte de creativas podemos entendela tamén desde ese punto de vista, non? Eixo dinamizador e asesor no proceso de alfabetización informacional, pero tamén na parte máis tecnolóxica ou en calquera no proceso audiovisual, pois un centro de recursos e un centro que motive con amabilidade e cariño a todo o profesorado a participar, porque é a maneira de que chegue de maneira profunda a todo o alumnado.
Como conclusións, traballamos para transformar a nosa contorna próxima nese proceso de aprendizaxe e servicio, facémolos a través do diagnóstico das necesidades propias, non sobre cualquier historia que se nos ocurra. Axustamos, por tanto, solucións á situación problema concreto, actuamos convertidos en axente de cambio e, xuntos e xuntas, escribimos un relato novo da sociedade na que vivimos ou, polo menos, da nosa pequena comunidade. Así que o futuro non é o que vai a pasar, máis allá de aquello que non podamos controlar, senón o que imos facer. E hasta aquí lo que viene siendo la parte de exposición. Agora, pois, eso, non sei se tedes calquera dúbida a maiores do que podemos falar agora, podes mandar por mensaxería ou ben ao correo do centro ou ben a eses dous Instagrams que son os centrais, ainda que temos Instagrams. Antes non o dixen, nos temos en Instagram conta do cole e conta da biblioteca e, ademais, hai moitas aulas hoxe en día que teñen conta propia de cada aula. Cando facemos un proxecto no que participamos todo o centro, xeramos un hashtag, de tal maneira que despois nese hashtag podemos ver todo o traballo que hai en torno a este proxecto. CEIP Oute Sostible, que é o hashtag deste proxecto, ten 256 publicacións en Instagram, pero las tiene gracias, decía antes, que traballo? Eu traballo dun curso, sí, pero que eu traballo de 25 persoas currando con 240 nenos e nenas. Por eso, aínda que eu veña a contalo aquí, traballo de moita xente e por eso é un volume de traballo importante. Nada máis, eu se tedes calquera pregunta, pois encantadísima de respondérvola. Se non é aquí, pois máis en petit comité cando vos levantedes a fedellar, pois por aquí. Alguna pregunta? Moitas gracias, Alicia. Ahora van fedellar aí abaixo, xa verás. Aí abajo.